A Xunta impulsará o bono peixe para potenciar a súa compra. Estará dotado de 50 euros por persoa e con esta iniciativa quérese incrementar o consumo dos produtos do mar frescos. O Goberno galego anunciou recentemente que a Xunta lanzará un bono para estimular o consumo de peixe fresco. Denomínase Bono Peixe. Nel destinanse 2,5 millóns de euros e está dotado con 50 euros por persoa ao longo de 10 semanas. O Executivo avanza na súa implantación e xa se publicou no Diario Oficial de Galicia a orde para seleccionar a entidade que o xestionará. Foi un anuncio que fixo o presidente Alfonso Rueda fai unhas semanas, en este caso cando foi a ODEA, pero ahora mismo o que temos que facer nós desde a Consellería do Mar é facer todo o expediente, o trámite, e esperemos que esteña rematado antes de que empece o brao, e en esa fecha, supoño, esperemos é cando lanzaremos xa ese bono peixe, un bono peixe que con el o que queremos é facer o posible para que o consumo de pescado suba. Estamos en un momento en donde non hai o consumo de pescado, está baixando, 18 kilos de media por habitante ao ano. Dato que en Galicia é incluso maior. 25 kilos. En ese sentido, creo que axuda moito as campañas de promoción de pescado que está facendo o sector conxuntamente coa administración autonómica, por lo tanto temos que seguir aí, e este bono pescado intentamos con el tamén facer o posible para que esa media, ese consumo de pescado per cápita aumente. Eu creo que eso é o noso obxectivo, un obxectivo que levamos perseguindo desde fai moito tempo. Está claro tamén que o fundamental sería que se baixara o IVA do pescado, que tamén é unha demanda que está facendo desde fai máis de 3 anos o sector e nós. Sen embargo, lamenta que o Goberno central non atenda estas peticións. Tamén nos está a disminuir o consumo de pescados nos menús escolares, como comentei fai un momentiño, non hai campañas de promoción a nivel estatal importantes, por lo tanto, desde Galicia, o sector, conxuntamente con todos nós, con toda a administración, estamos a sustituir como podemos con medidas como esta do bono pescado cando salga, para intentar revertir e intentar, sobre todo, subir ese consumo de pescado, desa proteína, en este caso azul, tan saludable para todos nós. O bono peixe consiste en axudas de 50 euros que se irán liberando progresivamente a razón de 5 euros por semana, acumulando o importe non gastado nas sucesivas semanas ata un máximo de 25 euros, que poderán gastarse ao longo dun total de 10 semanas.